Os amantes do boxeo teñen unha cita o vindeiro sábado 14 en Noia coa disputa dunha velada mixta. Nela incluiránse un total de 9 combates en diferentes categorías, dos que 6 serán na modalidade de boxeo e 2 na de sabate. 9 combates, dos cales 7 serán na modalidade de boxeo e 2 da modalidade de sabate. Vai haber 2 combates femininos e nun deles participará unha deportista noiesa do Club ITF Noia, que é Paula Blanco, e ademais vamos a ter outros 4 participantes masculinos tamén da nosa vila, que 3 deles nos acompañan hoxe, son Silver Gómez, Dani Gorras e Juan Luis Juanlu. O prato forte da velada serán os combates profesionais de Olmo de Paz, Iván Lacarra e Charly López. Habrá 2 pelexas profesionais de Olmo de Paz, será o guinde do pastel do fin da velada. A súa segunda pelea profesional é un chico do Planas Box que vai moi ben, ten moitísimas pelexas xa en élite, dou paso a profesional, ganando a súa primeira pelea por KO no primeiro asalto, e tamén de Charly López, fai a súa pelea con Lagarra, que tamén é un loitador moi conocido, é moi forte, vai ser unha pelea de infarto. As entradas xa están á venda de xeito anticipado nas cafeterías Rils e Perla e na taberna do Lelo, en Noia, así como en Santiago no xinasio de Garage. Serán a un prezo de 15 euros en cadeira e 10 en grada. Dende o club organizador, o SKT 3 de Noia, agradecen a colaboración do Concello, así como tamén das diferentes empresas e casas comerciais, xa que sen a súa axuda sería imposible poder desenvolver esta velada.